vamos a dar comienzo entonces a este pleno ordinario de 8 de novembro de 2021. O primeiro punto do día, aprobación do borrador da ata anterior, do pleno ordinario do 6 de setembro de 2021. Así de cabeza. Que non, non estaba entretenida por subir. No, estaba esperando que me dera a palabra. Sí, tengo que non. Vale. Nada, remítome o que xa dixen en anteriores sesións plenarias, de que nós o que pedimos é que se instale, se habilite o sistema de videoacta, que creemos que vai ser máis fiel, que seguimos detectando, pois, eu entendo que o secretario non vai a poder reproducir literalmente todas as cosas e tal, pero as súas interpretacións e os seus resumos non son reflexo fiel do que decimos, sobre todo os representantes da oposición nestas sesións, e, por tanto, reclamamos a videoacta. Mientras tanto, non vamos a participar na votación das actas que traían aquí. Non vota nin a favor, nin vota, nin as abstén. Non me parece que sexa o sistema caído. Xa protestamos como se fan, siguen facendo o mesmo, non que instalar a videoacta, pois é a súa acta. Aproben a vostedes. Non, é a acta dos funcionarios, non funcionarios que Pero parece ben. Nós non facemos a acta nin nada. A acta aprobase a corporación. Entón, se a vostede lle parece ben, que está de acordo co que di. E que reflexo fiel do que di nas cosas aquí. Se non lle parece de acordo, pois está ben, pode votar ou abstenerse, se quer, votar en contra da forma, pero se non quere votar, pois non vota. Ese como non votar. No sentido del voto é abstención. Se é abstención, xa, que digo que ten unha forma ou doutra, se non quere, ten que tomar como abstención, que non ten interés. Ou pasa de largo iso. Bueno, ten a palabra indicativa. Nos estamos na mesma posición que o grupo BNG, é dicir, a acta non é fiel reflexo do que pasou aquí, e de feito, si a leran, que dou por feito que na len en beneficio do grupo Partido Popular, vostedes tampouco estarían de acordo. É dicir, pensan que porque nós votamos en contra ou abstémonos, que a acta beneficia ao Partido Popular, pero están errados. É dicir, esta acta non beneficia a ninguén. A parte dos erros ortográficos que seguimos con eles, a pesar de ter unha normalizadora lingüística no Concello contratada, e que son numerosos, para ponerles un exemplo, para que vexan o que pasa por non corregir a acta e darle para adiante, no punto 4, desafectación do camiño do lugar do IN, recolle a acta unha manifestación da concelleira do BNG de Begoña, unha manifestación do concelleiro do Grupo Socialista, de Manuel, e recolle tamén unha manifestación do alcalde, neste caso do presidente do pleno, e despois, sin vir a ton ni son, pon que eu teño a palabra e que comento que os expedientes deberían ser completos, é dicir, os expedientes que veñen a pleno deberían vir íntegramente, pero, sen embargo, non se indica antes que aquí hai unha discusión porque non tivemos acceso ao expediente completo, porque non se nos mandou. Sin embargo, si aparece a recomendación do día, a concelleira Patricia Cés di que os expedientes teñen que vir completos. É dicir, non ten sentido. Por que? Porque entre líneas se detecta que hai unha persona que non está cumplindo o seu traballo, porque alguén debería enviarnos a documentación completa para os plenos. E esa persona non fixo o seu traballo. Hacia o final de todo, según indica aquí esta acta, di que o señor alcalde, e non estamos solicitando corrección, que conste en acta, respecto do parque eólico do Estado. Ahora temos un parque eólico do Estado, según a frase que vostede di aquí, ou según a transcripción do señor secretario. Pero nós non solicitamos corrección. Se queren solicitar, soliciten a vostede. Nós o que sí vamos a solicitar é que consten en acta as frases que dixo a alcaldía respecto a concelleira Begoña Ares. Esa prepotencia, que a parte foi reiterativo e non consta en acta. E sí queremos que conste. E nada máis. Vamos a votar en contra. Nos entendemos as súas recomendacións, pero vamos votar a favor con vostedes.
Perfecto. Non. Vamos a pasar entonces ao punto número 2, que é a revisión do padrón municipal, habitantes con referencia ao 1/1/2020. Artigo 17 da Lei de Bases da Réxime Local establece que os concellos realizarán as operacións necesarias para manter actualizados os seus padróns e demais remitirán ao INE os datos dos mesmos na forma que regulamentariamente se determine pola Administración Xeral do Estado con finalidade de coordinar os padróns de todos os municipios o Real Decreto 2612/1996 de 20 de decembro polo que se modifica o Regulamento de Poboación e de Demarcación Territorial das entidades locais establece no seu artigo 81 que os concellos aprobarán a revisión dos padróns municipais con referencia a 1 de xaneiro de cada ano. Os resultados numéricos da revisión anual do padrón municipal, segundo os datos sobrantes neste concello con referencia a 1 de xaneiro de 2021, son os seguintes, propoñemos a seguinte revisión. Poboación de dereito a 1/1 de 2020, 4.503 altas dende 1/1 de 2020 ao tal 31/12 de 2020, 167. Baixas dende 1/1 de 2020 ata 31/12 de 2020, 177. Poboación de dereito a 1/1 de 2021, 4.493. En consecuencia, esta presidencia propón o Pleno da Corporación a revisión do padrón municipal de habitantes con referencia a 1/1 de 2021. Volven a traer un ano máis os datos e punto, pero non vemos que fagan nada desde o goberno para revertir esta tendencia. É dicir, volve a baixar a poboación e esa baixada ten explicacións. Ten causas que o goberno debería intentar atallar e que non está a facer. É dicir, por que marcha a xente nova de Rois? Porque non ten posibilidades de acceder a unha vivenda aquí, de construir facilmente unha vivenda ou un mercado ou a lugar, ten que ir aos concellos limítrofes. Os servizos teñen mellor acceso a servizos públicos ou privados, en moitos casos, pero aquí non hai nos concellos limítrofes. As comunicacións, que poderían ser un factor importante para que fixa a poboación de fora no noso concello, dificultan esa posibilidade, igual que a xente de Compostela vai vivir a Ames ou a Brión, podía tamén fixar aquí poboación nova, pero dadas as dificultades das nosas vías de comunicación, a falta de transporte público, pois tamén é unha opción que disuade. En posibilidades de emprego, as poucas que hai, o que facemos é poñerle dificultades para que esa desaparezca. Entón, pois, a inactividade por parte do goberno é o resultado ou é a causa deste resultado que traemos hoxe aquí. Entón, é unha cifra obxectiva, non podemos decir que vamos a votar en contra de que a poboación agora mesmo se sitúa en 4.503 habitantes, pero entendemos que debemos ter unha crítica importante pola falta de políticas activas que revertan esta situación. Remoto. Sí? Casi sempre digo o mismo, pero mira. Porque vostedes non siguen sen facer nada. Entendo que todo, eu entendo que todo. Sí. Mire, vamos a ver. Cando usted fala de que a xente se vai, ven máis xente da que se foi. Temos 125 altas contra 105 baixas. A maioría da xente, a diferencia que é por fallecimentos. Moitos nacimentos aquí. E hai máis población, moitísima máis que población de cero, por exemplo. De 0 a 50 anos hai 2.233 persoas, vamos, que é unha de 0 a 50, fíjese. O sea, que digamos que é un concello que, no lugar, a pesar de ter efectivamente unha población moi envellecida, ten 1.000 e pico personas de 66 a 102 ou a 103. Entón, ese efecto sí que ocurre a baixada, igual que no resto. O outro día participei nunha conferencia onde dicía que se Europa sigue así, dentro de 50 anos, no ano 2050, perdón, seríamos o 5% da población mundial, cando somos Europa, vamos, que non é unha broma. Pois eso mismo, eso trasládase a todos os órdenes, a todos os concellos, en general, menos Ames, pouco máis. E pouco máis algún por arriba tamén, moi pouquinha cosa. Por que motivo? Todavía falta, non é poñer un IPP en eso que dice usted, que si as vivendas, que se pode facer onde se quere. Non.
Simplemente, que aquí Sí, pues, nadie vende nada a palabras precio. que eu non E é un dos problemas. No, pero bueno, estamos falando sempre de eso. Sempre está Estou falando de facilitar o Está acceso mesma da mocidade retórica. a unha vivenda O digna. plan xeral... Ben que poda facer con máis facilidades e máis tal, acceder á rehabilitación de vivenda ou a vivendas Pero de sempre protección oficial. hai Non estou plans, facendo que poda pero- facer a casa onde Pero queira. vamos a ver, Ben. estamos aí, estamos a comentar de que plan de vivendas de protección oficial, lógicamente, o que é un concello como o noso, vamos, que eso ten que vir, eu para min que xa tiña que ser o Estado central, e ustedes que apoian o Estado central xa lle poden pedir tamén, que eso é importante. Primeiro, non piden nada, tamén van ali solo de... Sí, por claro. pedir non piden nada, solo apoian por estar aí, Sí, porque están cubertos, Pero vai separarnos respecto con aos vos concelleiros, sueldos pídenos e acomodados, que e acomodados. Eso é o que están ustedes ali, por eso están con paradas. Vale. Eso sí, pero nada máis. O cual, xa ve, a diferencia que hai, tanto deso non é que se vayan, senón que veñen máis dos que se van. Esa é a diferencia. O que pasa que todavía moitas persoas, pois non teñen ou non lles gusta ou non queren, porque son propiedades deles de vender ou de alquilar o que sea, porque hai dificultad aquí para alquilar. Hai máis de 100 solicitudes para vir para aquí, e non hai moito, non hai a quen acudir. Por exemplo, xente que chama aquí, e pon anuncios incluso, pero a diferencia é que nadie presta vivenda. De feito, outro día nun debate que había E o tamén... Concello aí non ten ninguna responsabilidade, non ten Home. por que actuar ou intentar Home, mediar, crear un banco de mediar tal, sí, non o pode pero facer. mediar sí, pero hai dificultad en outro concello aquí do lado tamén que teñen dificultad que os veciños tampouco acceden moito a eso. Esa é a diferencia que hai. A propiedade, probablemente moita xente, se lle consultamos, e o entorno familiar seu o meu de calquera, moita xente non está disposta a eso. É unha pena que eso non ocurra, pero eso condiciona tamén moito polo mercado, polo sistema que temos aquí. Porque as necesidades son mínimas pola xente, non? É un sitio de unha boa economía realmente. Entón non ten moita xente non ten esa necesidade, é verdade. E non o fai, non é por ninguna cousa, nin venden, nin alquilan, nin nada. Nin restauran, nin moito menos. Entón aí é outro estilo. Pero bueno, comentamos que hai que seguir traballando nesto, lógicamente, e luchando, dándolle para diante, todo o que poida. De todas formas, as baixadas venden, sempre conservamos lo mínimo hasta que apoyamos, lógicamente, a boa. Vale. Señor Paloma? Sí. Ben, a población roisa está envelhecida, certamente. Isto, ben, de anos e anos, é dicir, se a xente ladas do noso concello durante moita época, o que pasa que se queda, vai envelhecendo e vai correndo. Dicir, que isto é unha tendencia xeral de toda Europa, eu creo que é excusarse en banalidades que non sirven para nada. Ao final temos un problema, é o que dicía Belón, temos que quitar conclusións de porque durante, imagino que debería xa para un cuarto de siglo, que seguimos en caída libre. Eu recordo cando éramos vivos, aquí andábamos en casi 7.000 habitantes, e agora temos 4.493, isto é 1 de xaneiro do ano pasado. A tendencia á caída. Este falou de que outro día falou aí no acto da Unión Europea, tamén outro día falou na radio, na España Oficial, que creo que é un programa bastante ao pé do que estamos falando, e falou de cousas que aquí trouxemos en Relevar Mariante, como o levantamento catastral, que falou da necesidade de facer o levantamento catastral, pero aquí votou en contra de facer un levantamento catastral dos Montes de Rois. Falou da biomasa, a xestión biomasa, e depois temos unha pregunta sobre eso que espero que me responda, porque esas cousas son importantes, sí, non, eu vou... Pero fiñas eso, non é por nada, Vale. pero es... E falou tamén, por exemplo, das empresas de aluminio, para sempre o tema do aluminio, das empresas, claro, son as empresas máis importantes que temos aquí na zona. Eu vou dicir unha cousa, mira, entre as dúas empresas máis importantes que temos, as dúas empresas de aluminio, hai en torno a 3.000 traballadores que traballan aí. Sin embargo, a maioría deles, a gran maioría deles, non viven en Rois, viven noutros povos. Non traballan desde. A gran maioría non vive en Rois. Entonces, temos un problema, por que non viven en Rois? Nin son daqui, moitos. Bueno, Os que usted son aquí a maioría dixe, viven tenemos en- que conseguir que veña a xente de fora para aquí. Pois entonces eu estou dicindo, se temos dúas empresas con casi 3.000 traballadores, personal xove na maioría dos casos, por que deciden non vivir aquí? Pois posiblemente tamén porque non haxa oferta de vivienda. E iso está moi relacionado co peixón, que usted tamén di que está ben. E non dixamos máis de unha vez que había que modificarlo. Entonces, evidentemente, hai problemas.
E taparse os ollos con un velo non vai se perder nada. Teremos que analizar, teremos que asumir e intentaremos cambiarlos. Non podemos facer é dicir que non pasa nada, porque sí que pasa. É un pobo que está caído continuamente na súa poboación, é un pobo abocado ao fracaso. E Rois levamos así, se lle digo, un cuarto de siglo en caída libre. E non podemos decir que non pasa nada, porque sí que pasa. É moi importante. Aquí tamén falamos moitas veces das melloras nas infraestructuras. É verdad que nos últimos anos melloraron algunhas infraestructuras viarias, carreteras municipales, hai outras que mellorar, pero, sin embargo, non se melloraron outras cousas, e a demanda aquí que sempre lle falo, agora volvo a facer, é a Galiña Azul, que seguimos pedindo novas instalacións para a Galiña Azul. Se usted, como falaba usted antes, naceron tantos rapaces, habrá que buscar unha solución para fomentar a conciliación familiar. Non? Entonces, eu que lle digo, evidentemente, temos que votar a favor, son datos económicos, e non vamos a votar en contra de algo que é matemática pura e dura, pero eu creo que de aquí hai que quitar certas conclusións, que creo que levo 6 ou 7 anos nesta corporación, e que vimos aquí todos os anos igual, dicimos os mesmos discursos, pero pasa o ano e seguimos na mesma línea. E, bueno, eu creo que vai sendo hora de empezar a asumir que temos un problema e que hai que intentar cambiarlo. Vamos a ver, nadie dice que os datos a que nos importe, ahora nos, que podamos intervenir na vivenda directamente, ni nas propiedades da xente, nós non podemos facer, xa eu digo de antemano. Porque se pudéramos facelo era outra. Vale, venga, ala, chao. É que vai ocupar o Eugenio. Eu que digo, e despois, o mismo que lle comentaba antes a concelleira do BNG. E pois con respecto á Galiña Azul, desde logo, xa lle dixen aí atrás, xa o dixen máis de unha vez, nós o que estamos é buscar a mellor solución, non unha solución de parche que xa hubo aquí, non, hai que facer unha boa solución, e a solución pasa por un bo asentamento, e eso se está negociando, estamos a traballar nisso. Mentras tanto, teñamos ese asentamento que ten que ser un sitio bo, cerca da colectividade educativa e todo eso, que creo que é a forma que ahora non necesitaríamos isto. Se a min o índice de volumen de edificabilidade que teño na Galiña Azul se poder ampliar, pois non ampliamos ali, nada máis sencillo que todo eso. Sin embargo, a idea rápida, cortoplacista de facer as cousas moitas veces por parte de que sea, non importa, porque pode haber errores que os comete todo o mundo, eu tamén, lógicamente, e hubo un error de plasmala ali ca pouca edificabilidade que nos temos. Nos non podemos ampliar porque temos os ascensores ali e non podemos a parte de abaixo, non podemos comer o terreno porque... Non digaremos agora. Non, é eso. Gracias a esa decisión precipitada, como lle chama vostede, temos unha gardería municipal, bueno, unha Galiña Azul, daquela galega escola, na que ustedes non crían. E gracias a eso a temos, andan ustedes a presumir, a Galiña Azul, e tal cual. Eu só lle pido que mellore as instalacións. É o que levamos pidindo un montón de tempo. Ali non se pode mellorar, non se pode ampliar a edificación. Pero que non lle estou dicindo, eu xa lle dixen en plenos anteriores que a mí pareceme correcto que se traslade de aí, e que se debe facer ao lado do centro educativo, porque o complexo educativo debe estar todo conjunto. Estou totalmente de acordo con usted, pero hai que poñer maior interese na negociación, porque levamos con isto un montón de anos. Pero bueno, porque non é fácil comprar. Claro que non é fácil, pero xa que non é fácil, pois hai que meterlle un pouquiño máis de velocidade. Bueno, nos algo de su experiencia. Foi fácil vender. Foi fácil vender as masas como ustedes. Bueno, eso é a súa opinión, ainda non sei se usted, non sei os anos que ten que non me invento neso, pero igual era unha rapaza todavía. Fala de oídas, non usted? Eso falo de oídas. De oídas, digo eu. Digo eu, se fala de oídas. Non me vai ser. No, a ver, todo o que pasa hoxe é culpa do bipartido. No, pero digo se fala de oídas, porque a veces a usted depende, ao mellor oi dunha parte solo, é claro, ven con esa idea, porque solo é de parte. Hai que oír un pouco de todas partes. Non é certo, o que acabo de decir. O Concello vende as cosas comuns do Concello. O que é fácil vender? Non, se venderon. Eu non vendí nada. Pero o O Concello goberno do vendeu. PP, este Concello, sí. O Concello vendeu. Pero se está... que? O Concello vendeu. Sí, e comprou. Nos compramos tamén. Nos sí que Sí, compramos. ahora Nos vendemos e compramos. compraron un terreo que iban a facer vivendas de protección oficial da que falaron antes e non sabemos como está eso. Pero vamos, Eso tamén. pero vamos a ver a economía. Iba a facer vivendas de protección oficial, non? Despois iba a facer vivendas
A de precios pasar, populares non sabemos exactamente sí, o que vai facer. O que pero sabemos é que gastou 780.000 euros aí e non sabemos ainda se Home, se vai gastar maior. non gastar, invertimos 180.000 euros. Non é gastar. Bueno, pues O gasto é unha cousa. Sí, non é un gasto corrente, é unha inversión. Usted debía saber disso, é unha inversión. Sí, non, é unha inversión. Xa por de pronto, Xa contable é unha inversión. xa aparca aí, polo menos, xa temos un sitio que é propiedade do Concello. Porque Dios me libre que non tuéramos nin esa finca de frente, non sei onde iban os coches, porque eu paso moi temprano, por aquí, moi temprano, está prácticamente xeo de coches xa, moi temprano. Pois O entón sea tamén que verá outras cousas. Bueno, eu non sei por a pasa usted, pero eu paso moi Porque as cerca. horas que paso as veces hai atascos aí, Bueno, por outras situacións. Bueno, Que eu non sei como non lente, só lo vexo eu. Hai que buscarle unha boa ubicación ao ayuntamiento a facer un traslado. no, eso. Bueno, É unha cuestión de Veña, vos. esto, Ya se terreno. Peña, Que? vamos co tema da revisión. Xa está a cousa de la clara, venga. Bueno, non hai máis. É un dato real, non? Sí, votar, pero digo que Para tener son un datos área reales. guardería. Ustedes, Te dicen que iba a votar a favor. a favor. A noso favor. Vale, nos fuimos todos a favor. É que non hai terreno para facer a guardería. Eu me vai, te tranquilo. A ver, non me preguntei. Non poñas os bois a de copa. Sí, ahora sí, deixa. Pouco a pouco. A ver, Así os vamos Vamos a ver. Se hai familias que están pagando 300 euros por un rapaz en Ventaminase 350. bueno, No, Son un peto. Sí. No, pero seguramente aquí tamén a máis cercana é do Orco, neste caso. E tamén lle sería do preto, que máis hai que desplazarse. Sí, pero bueno, nós sempre dixemos nós naquel momento, eu acordo perfectamente, que estaba aquí de alcalde, dixen que a mí me gustaría incluso que fora propiedade, sería do Concello, porque aquí pode vir, sabemos todos como se funcionan estas cousas, entón pode vir que era de outro lado, en cambio se fora solamente que puderamos puntuar máis ao Concello, realmente seríamos así, pero eso non é viable con este tipo de guarderías. Como facer unha guardería municipal? No, sí, claro, con os costos que temos e con todo, claro. Non, casi prefiero. Pero podía- Consorcio. Bueno, pero eu sería que así poderíamos veciños e veciñas de Rois. E así, a diferencia, o sobrante podía ir de fora. E en cambio nós temos que ceñirnos ás leyes actuales que hai. E o mellor é xente que pasa por diante, vive a 300 metros ou 500 e ten que ir porque a puntuación non lle dá e ten que ir a Douro. Evidentemente, si pertence Eso é duro, eso é duro. A rede de Galiña Azul Pero es duro. é aberto a todos os cidadáns. Pero es está duro. Claro, por eso pertence a outras contrapartidas. Pero es duro, Eso, para unha persona que pase usted que vive cerca dela é que tuvera que ir a Douro. E ao mellor igual non dispón de medios porque todo o mundo, se traballan ao mellor dúas personas, e seus pais ou seus abuelos ou familiares non teñen carné de conducir, que os hai, é unha pena ter que dispoñer a mañá, hai que facer un sistema. Está diciendo que pero si si se está fuera en trabajo. unha guardería municipal e si sobraran plazas, non abriría esas plazas a menos de fora. No, pero estou dicindo que podíamos a moita xente que Tenían preferencia. terían preferencia e non a teñen. Agora tamén teñen preferencia. Como? Outra cousa é que en caso de irmáns ou outros Pero teñen presos, unha... teñan pero preferencia, que non- aquí teñen preferencia pero no non- Concello. É un problema vexo moi claro. Non é, pesa, si non non podes- teñen se os do Concello non dan entrado é porque temos un problema de plazas. É máis que evidente. Pero- Están dicindo que porque vir unha persona de Bertamiráns a Roma. No, pero estou dicindo que imagínese que si fora municipal, aí poderíamos regular perfectamente os casos serían de Rois. Pero Entrarían todos. eses son os aspectos positivos, pero ten un tema unha Cale, cantidad cale, bastante exigente. cale. de Que aspectos cambiaría para que educativos. xo entraran os de Rois, digo? É que non Home, entendo. unha normativa que se pon, Que agora xa teñen prioridade. Sí. pero é prioridade, pero non prima, non Pero é sí que condición sí sine que qua non, puntúa. no, en cambio dicir, todos os de Rois Nas que entran, son, nas que entón son. ya entrarían de primeros, e así non. Porque priorizan os que villeron xa en anos anteriores, nos que mellor había plazas de sobra, non nos vai cambiar de colexio, lógicamente, No, os irmáns por... pero son de tal, fora moitos. E entonces que pasa? Pero porque nese momento había plazas libres, Pero non porque non se priorizara os de Rois. Pero vamos a ver, pero Se iso pasara, se iso fixera tamén nunha municipal, iba a pasar o mesmo. Ou vai aí prohibir que tendo plazas libres que se ocupen por xente de menos de outra... No, eso é distinto, hai plazas Pois entón vai libres. a facer o mesmo, Pero pois no. vai a votar ao ano seguinte, No, pero non, de Rois. pero non. Vai a mandar para fora. Non sei se non sei. Eu creo que Non está explica equivocada. como- Eu estou dicindo que se fora municipal se pode poñer directamente igual que no centro de día que los de Rois teñan preferencia. Claro que se pode poñer, Ramón, pero... E en esto agora non puedo, porque a mí non podo poñer eso, porque realmente porque non é nosa directamente, nos pagamos os gastos, que pagamos uns gastos enormes que sendo municipal pagaríamos Está menos. dicindo unha mentira porque Sí. teñen No. preferencia ¿Cómo? os medios do Concello. Pero- Respecto aos de fora. Pero que, No, hombre, por favor.
Pero vamos a ver, puntuación. señora, que non, que só hai unha E a puntuación. proximidade entra dentro do baremo de puntuación. É un baremo de puntuación, pero non prima, non pode ser que por ser de Rois lle pase encima a outra persona, pise a ela, eso non pode ser. O sea, pode ser que igualdade de condicións pode primar outra cousa, pero non esa de Rois non pode ser decisiva para entrar. Esa é a diferencia que hai. Sí que puntúa, Non, pero non pode ser decisiva. E eu que pido que se fora en igualdad decisiva de los de teñen Rois e claro de Rois. prioridade tanto Hombre. as veciñas e veciños de Rois como as persoas que traballan en Rois. Pero vamos a ver. Ainda que sexan de fora de... Vamos a ver, de pero Rois, a mí, pero Eso é así. estou dicindo que se fora municipal era de outra forma. Bueno, Pero sería Pues va a ser un desastre. Bueno, pero eso pode decirlo usted que sea un desastre, No, pero porque non podes cada ano Eu- comprar a Eu usted creo as que personalidades solamente eu- yo. estructura ampla, vamos a ver, eu estou unha dicindo, trayectoria vai ser sempre bastante usted defende eso porque digamos que crearon da súa parte, non tamén. Vamos, digo eu, porque foi un sistema, un engendro que hubo aí realmente. É un centro que agora o Sí, goberno da no, Xunta mantén porque era horrible. No, claro. porque non había, Entón manteno porque porque non é era tan horrible, fácil. pero que manteno. Non é tan fácil, non é tan fácil desmontar unhas cousas desse tipo. Eu estou dicindo a miña opinión, que foi feita dunha maneira que non nos permite O a nós, eólico sin futuro. non nos permite a nós maniobrar en sentido de outra forma nin Imos ver, contraria. o que non pode ser votar a un negro, que xa está organizado aí. Un curso no curso seguinte. Bueno, pero estamos ya eu estou a Que é o que decir está dicindo que vai facer. que estou a comentar Bueno, que no, na realidad Que faría, se pudiera. No, si pudera, si fora, Sí. si é que fora propiedade Usted municipal, se sabía, eu digo ¿no? que os negros de Rois estaban todos xa, de momento, con esta misma guardería estaban dentro. Bueno, pues estamos mellor así. Bueno, eso, Por menos mal que non podo Eso non vai ser sorte de que as eu zonas teño que non mi pensan opinión. millón. Pero como ustedes eran daquela parte que estaban aí nesa creación tamén, por están contentos, pero nós non. Nos decimos que os veciños nos que pasan por diante e teñen que ir a Dodro a Padrón ao outro lado, pasando por diante da guardería vivindo a 300 metros ao carrando. Non me parece xusto. Porque é injusto. Sí, Calma, dura un partido, calma. Vamos a ver. Mira que dura anos e anos. Vamos a Hostia, para vai un poquinho a masa como se vai no 80. Hombre, si se remonta, non podemos remontar os demais. A ver, Vamos a ver, aprobación definitiva. Pero eso tamén, cuidado, eso sí que fue un escándalo. Punto número 3. Normal que recordemos, Vamos a ver, Normal que recordemos as mesas comuns. punto número 3. municipal, podemos facer A unha ver, guardería municipal. Punto número 3. Aprobación definitiva desafectación do camiño en Ointe Abaixo. O Pleno da Corporación, na sesión do 6 de setembro de 2021, aprobou o iniciamento da explotación do dominio público local un terreo que aparece como camiño municipal entre os clasificados polo que son como solo do núcleo rural. A desafectación dun camiño público de 99 metros cuadrados de superficie que experimenta un estreitamento que dificulta a circulación dos vehículos agrícolas para posteriormente proceder a unha permuta con unha franja de terreo situada no lugar do IN, parroquia de Santa María do IN, de 262 metros cuadrados. O acordo de aprobación inicial expuso ao público por medio do anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Coruña e na sede digital do Concello. No prazo de exposición non se presentaron alegacións por o que de anterior, de conformidade cos artigos 3, 5 e 8 do Regulamento de Venta nas entidades locais, proponho ao Pleno que adote o seguinte acordo para aprobar definitivamente o expediente de desafectación do camiño público situado no lugar do IN, parroquia de Santa María do IN, que se escribe a seguir, que pasa da cualificación xurídica de dominio público patrimonial, incluir, en segundo lugar, no inventario de bens, na corporación o citado ben inmoble, en terceiro lugar, facultar ao señor alcalde para complementar este acordo e adoptar as resolucións necesarias para levar ao efecto. Bueno, alguna... No, simplemente que, vamos, non nos vamos a opoñer a tramitación, entendemos que efectivamente pues, por el servicio, que tampouco vamos a votar en favor, vamos a estar. No anterior pleno xa votamos a favor, os vecinos tamén xa comentaron que está todo de acordo, que non hai maior problema, pero si teño unha dúbida, máis ben vai dirixido á Secretaría para que me aclare, porque entendo que este é un documento para unha desafectación e para a inclusión no inventario, pero a idea é facer unha permuta despois para o cambio dun terreno por outro, entón entendo que isto ainda vai ter que volver a pleno para aprobarse a permuta, é dicir, ainda non se termina aquí. Eso é o que quero saber, porque se a algunhas persoas está se facendo moi longo isto. Entonces, por eso pregunto. que son xa... Sí, son procedimentos bloqueados, No, pero e hai aparte que que xa...
teño un descoñecemento e quero saber E hai un tipo de se ainda terá que vir a permuta. que hai un tipo de justificación ademais. permuta posteriormente, sí. Ten que vir a permuta. No, na competencia non. Aquí o que vamos a probar é a desafectación e inclusión no inventario. E despois, E na permuta, pues, probará no que sea competente, pero ahora non te puedo decir. Vale. pero bueno, Nos nos ten- estamos, si se traes o pasa que estas cousas son Monte decididas de de facer. No, xa sei, no, Pero pero bueno, son se dice que está, lo que ves está todo de acordo. No, está ben, sí, Estes sí, procedementos vanse moi longos e moi Pero, longos. pero son cousas que... Creo que ten que ser. Ben, a pleno, que vai... O sea, non se retrasou máis, pero... Eu que as cousas son así. Nos votamos a todo. Non son Nós tamén, ainda que non dá do bipartito, pero estamos a favor. Estaba a recordar o bipartito, mas sobre todo... Logo. É a historia. Eu non É parte da historia. Eso non se borra da memoria. Caías en el cajón del olvido. Ni mal. Eso que nomás que foron 4 anos. Eso sí que é doloroso, eh? Nomás que foron 4 anos. Tiene que ser 8. Pero no, que non Pero creo. falan co acordo, Será la sí, última sí. Pois sí, pois sí. Vamos a pasar entonces a moción. Hombre, recordo que en 2007 hubo lágrimas e todo aí, ¿no? Chorou moito xente. Moción. A mí non me veo chorar, pero... No, ti non te vi chorar, eh? Tiene tanto no corazón. Alguén chorou de verdade. Está ben. Bueno, vamos a ver. Ou antes, outras vivou. Hombre, todo. Porque se ten... Foi unha compensación. Se ten unha edad. Se Aquele ten macho unha que edad. hecho como a lotería de Navidad, vi toca rise, e o outro que pasou a vida, se jode. Vamos a pasar. A ver, as mocións. Moción presentada polo PP de Rois con motivo do 25 de novembro, Día Internacional de Violencia de Xénero. Lemos todo ou queredes que só leamos o... O enunciado. A mí personalmente gustaría que me explicara, si no que me leeras que leerse eu, pero creo que querías. Bueno, pues, eu dicho que levamos a acordo, non? Claro, O... eso pedís. O Concello de Rois insta a Xunta de Galicia a 1. Promover a formación necesaria para o persoal municipal no ámbito da creación ou activación das mesas de coordinación interinstitucional. B. Promover encontros de traballo entre o departamento competente en materia de igualdade e as entidades locais, dirixidos a intercambiar boas prácticas en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias. C. Elaborar un estudo e estrategia de coordinación contra a violencia de xénero para o ámbito local. 2. O Concello de Rois insta ao Ministerio de Igualdade para que solicite a FEN o cumprimento da medida do Pacto de Estado contra a violencia de xénero que sinala elaborar por parte da Federación Española de Municipios e Provincias un estudo xurídico sobre as reformas que deberían implantarse no ámbito das ordenanzas municipais para acabar coa tolerancia e a permisividade cara a publicidade de servicios sexuais que facilitan actuacións delictivas. E que, bueno, teño unha pregunta. Por exemplo, no caso de Rois, cales serían as publicidades de servicios sexuais que intentaríamos, digo, unha aplicación práctica disto non sería para o noso concello? Pero eso é a posteriori da aprobación, non? Digo, pero sería da Claro, a ver si Como teria que saber o que No, voto. isto forma parte do debate. Imos ver, aquí está propoñendo algo, entón, Sí, Sí. pero é que xa se están levando a cabo. pero, por exemplo, Entonces, agora estamos traballando con Amino e está impartindo as charlas pois, nos colexios, no persoal do Concello, no persoal deportivo, pois xa se están levando a cabo. Non sabías? no, sí, eso sabía, pero eso que ten que ver coa permisividade e a publicidade dos servicios sexuais. Como? É o que estás poñendo tú na tua moción, estás dicindo que queredes que nas ordenanzas municipais, é dicir, nunha ordenanza municipal de Rois, sería o objetivo no futuro, entendo, que se acabe coa tolerancia a permisividade cara a publicidade de servicios sexuais que facilitan actuacións delictivas. Entón, Claro, pero pregunto é o eu, que queremos. que publicidade hai no Concello de Rois, ou que vos vexades que habería que evitar que exista, de servicios sexuais? Claro, pero é que... Por exemplo, como un exemplo. A ver, pero en caso de que o haxa, queda aprobado. Claro. Non temos conocimiento, pero si o hai. Vales facer unha ordenanza sobre algo que non existe, entón? Pero vamos a ver, pero sí, pero non queremos que veña aquí siquiera.
Nos non demos autorización a ninguna casa, nin a nada, ni nunca tuvemos ese problema, gracias a Dios, pero nin o queremos aquí, nin menos. Bueno, pues xa está, é que a cousa está clara. Vale, É que no, está claro que isto é unha moción, nos mandaron desde, non sei como é chamar despois, a Nacional ou... Que? Non veu dar la hicieron aquí? Bueno, pois non sei. No, Mándame a Néstor ou non? Sí, se fuera. A súa, non, digo eu. Non sei. É unha cosa. A ver, vamos por partes. Primeiro, efectivamente, estamos en novembro. A ver, deixe que... Ah, non rematou? Non, pero vai... Vou ler isto, a ver se o entendo. Ao mellor non me explico ben. Proposta de declaración para o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, que se conmemora cada 25 de novembro desde o ano 2000, queremos manifestar a nosa máis enérxica repulsa contra esta lacra, que afecta a todos os estratos da sociedade e a toda a poboación, sen importar a idade ou calquera outra condición. Como recorda cada ano a Organización de Nacións Unidas, a violencia contra as mulleres é unha das violacións de dereitos humanos máis generalizados, persistentes e devastadoras do mundo, pero tamén é a forma máis extrema de discriminación con graves consecuencias físicas, económicas e psicolóxicas sobre as mulleres a curto e longo prazo, que lles impiden participar plenamente en condicións de igualdade na sociedade. Por iso, tal día como hoxe, queremos lembrar a todas as vítimas falecidas por violencia de xénero, aos seus familiares e a todos aqueles que sofren as consecuencias destes ataques aos dereitos fundamentais que por lei ten todo ser humano. En especial, queremos lembrar a Mónica, muller galega asesinada o pasado mes de setembro a mans da súa parella. Son máis de 1000 mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas só polo feito de ser mulleres desde que se comezaron a contabilizar nas estatísticas estatais no ano 2003. E a elas hai que sumarlles a fillas e fillos asasinados e aos que quedaron órfos, así como os seus familiares e amigos, marcados de por vida por esta lacra. Tamén queremos recordar as mulleres que seguen sufrindo en silencio calquera forma de maltrato, especialmente as máis vulnerables, como as mulleres vítimas de trata e explotación sexual, as menores de idade, as mulleres de idade avanzada ou as mulleres con discapacidade, vítimas de calquera violencia física, sexual, económica, psicolóxica, vicaria ou digital. Porque todas son vítimas e é necesario que teñan ese recoñecemento e amparo legal. De feito, Galicia leva a dianteira e a súa normativa é moito máis ampla que a estatal no recoñecemento da violencia sexual, os abusos sexuais e o acoso sexual como formas de violencia de xénero, incluídos na Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Pero a comunidade galega tamén foi pioneira en incluir a violencia vicaria na súa legislación, para recoñecer como tal a exercida sobre unha muller a través do homicidio, asasinato ou outra forma de violencia, que implique aos seus seres queridos coa finalidade de causarlle o maior dano por parte de quen fora a súa parella ou mantivera unha relación con ela. E tamén traballamos por incluir a violencia digital para perseguir as condutas violentas exercidas a través das novas tecnoloxías, feitos históricos que contan co acordo de todos os grupos parlamentarios e políticos na nosa comunidade e que afianzan os alicerces dunha sociedade igualitaria entre mulleres e homes, libre de toda violencia de xénero. A prioridade é seguir traballando para erradicar todas as formas de violencia contra a muller porque somos conscientes de que, a pesar dos avances alcanzados, queda aínda moito camiño por percorrer. E para iso resulta imprescindible a coordinación entre institucións co fin de lograr unha resposta máis rápida e eficaz a todos os niveis, afondando en piares básicos como a concienciación, a formación, a información e a represión social. Pero a mensaxe máis importante nun día como o de hoxe é que a saída da violencia de xénero é que ninguna muller estea soa. Seguimos comprometidos e sumando esforzos nesta loita. Bueno, é que teño un problema, que se tomando unha medicación non podo falar moito co tema da mascarilla, vale?
pero que non te preocupes que xa, se teña palabra, eu fago... Sí, teño palabra, sí. Imos ver. A ver, xa para adelantar, xa me digo que vou votar a favor. Non vos preocupedes, nin vos afobiedes antes que votaría igual, pero... Xa sei que se votaría igual votar a favor ou en contra, pero eso, que as críticas non van porque vai a votar en contra, sino porque eu creo que realmente non sabedes do que estades falando, francamente. Porque a mí se pregunto unha cousa, non sabes contestarme, ao que te pregunto, entón, eso vai a saber... Estamos facendo formación, Vale. Pero se non ten nada que ver co que dixo aquí. Mercedes, por favor, que sabemos ler. A ver, ler. este diga e conteste Entón, se está. para empezar, o tema da formación e das mesas de coordinación, efectivamente, poder acelerar información entre administracións, que iso non vai supoñer un servizo directo ás mulleres que podan precisar desa axuda. Entón, entre que va a iniciativa, saber e coordinarse entre diferentes administracións que teñen responsabilidades en materia de loita contra a violencia machista, entón, vamos a votar a favor. Gustaríanos que houbera alguna iniciativa concreta de cara ás mulleres que van a necesitar dese servicio, vale? En todo caso, é unha formación para saber como funciona a mesa de coordinación, non unha formación en materia de violencia machista. Despois, vale, como é en materia de formación coa FEGAM, despois instan a FEN, que xa salta muito claro, porque é o Ministerio de Igualdade, entón xa non pode intervir a Federación de Municipios de Galiza, porque polo visto a FEM sabe máis desa materia, a pesar de que na Galiza estamos máis avanzados en legislación contra a violencia de xénero, para que nos digan como teria que ser as futuras reformas que teríamos que facer nas ordenanzas municipais, é dicir, unha ordenanza do Concello, para lotar contra a publicidade de servizos sexuais, é dicir, prostitución. A iso que se está referindo vostede. Ou outro tipo de actividades que explotan as mulleres como obxecto sexual. Iso non ten nada que ver coa formación en publicidade sexista, que é do que usted está falando. Vale. Entón, pois, aí preguntaba que prácticas teñen detectado, nese caso aquí, de publicidade de servizos sexuais e que pretenderían vostedes erradicar coa súa moción. Cosa que non nos parece mal, pero que consideramos que máis ha caído este tipo de iniciativas para concellos con outro tipo de estructuras máis urbanas, onde hai outro tipo de tal, ainda que está ben, no noso caso non vai a ter moita necesidade de redactar unha ordenanza para este tipo de cuestións, ainda que sí que hai outros aspectos de violencia machista e de xénero que deberían ser abordados, que vostede incluso mencionou na súa exposición, pois referido ainda ao ocultamento, a lacra social que supón ou a dificultade das mulleres para sair públicamente a decir que están sufrindo maltrato, que ainda sigue costando, é dicir, hai unha serie de condicionantes que son máis propios das mulleres que viven no rural da Galiza, que siguen ocultando esa realidade e que sería, para o meu punto de vista, máis interesante tratar que non estas cuestións que está ben que se implementen, non digo que non, pero que non van a supoñer un beneficio directo para as mulleres que no noso concello podan sufrir a violencia de xénero. Xa digo, vou votar a favor, pero estaría ben que cando traian estas mocións que tocan cada ano, pois pensaran un pouco no que pode ser útil implantar no noso concello. Pero que nós xa pensamos no noso concello. Sí. Sabes, nos nosos pasos. Pero si ni siquiera sabías o que estaba dicindo na moción. Como? Que non sabía, eso estaba dicindo na moción, che dixo. É analfabeta, entón non sabe. Non digo No, É que os que somos aquí do rural, entendes? A Galicia. No, viven no rural, pero Os que viven en Madrid son diferentes, claro. Eu vivo aquí. Digo eu. Pero estou con la mano Imagínate, entonces, claro, o meu nivel non chega aos que están en Madrid. Bueno, ese comentario sobra, pero non entra en eso, pero... Bueno, Bueno, eu non vivo en Madrid, pero igual que Begoña, penso que non saben o que están pedindo. Eso pues como se va para saber. Eu tampouco vivo en Madrid, eu traballo en Madrid. Eu vivo a Pontevedra, aí a 1 kilómetro de distancia, pero bueno. En caso de dúbida, Por si acaso queda... antes de nada queremos felicitaros por traer, despois de 2 anos e medio, a primeira moción que non lle redactan de arriba. Así que a nosa enhoraboa, porque a parte está ben redactada. Por que digo que non saben o que están pedindo? Saben o que son as mesas de coordinación interinstitucional? Quenes forman parte da mesa? Ou quenes deberían formar parte da mesa?
¿Quiénes serían? Bueno, Porque aparte- si presentan unha proposta, se presenta unha proposta en términos xa que entende. Son as mesas locais. Sí? Se trae unha proposta, entendo que atende, e aparte, nos vamos a votar a favor tamén, co cual parece que toda a corporación vai a votar a favor, co cual aprobaríase e isto vai ser executado. E isto executaríase, pero a cuestión é, vamos a aprobar un brindis ao sol? Vamos a aprobar algo que nunca se vai a executar? Pero quen dixo que non se iba a executar? No, pregunto, que son as mesas de coordinación interinstitucional? Sí, pero que, vamos a ver, se estamos todos de acuerdo, estamos todos a favor da moción, eu non sei que é o que vamos a debatir, que vamos a debatir. Vale, entón eso quere decir que o BNG e o Grupo Socialista van a ter un representante nesa mesa, non? Pero non sabemos ainda quen vai ser. Non, é que a mesa de coordinación interinstitucional ten que estar representada toda a corporación. Para estar Pero aquí representada non toda a debatimos corporación... quen vai a formar parte Debe- desa mesa. Bueno, da igual. Pode ser ti, como pode ser Ramón, como pode ser Iglesias. Non, deben Anda. estar representados os grupos. É dicir, no caso do BNG non hai ninguna dúbida de que será Begoña. Por eso mismo, por eso Quero dicir, mismo. entón sí van a contar con nós. Nos no Pero plan. que se ainda Pero non sei todavía, a ver, isto é... Estou preguntando porque... Ser Ribeira, Aprobar a isto ver, enténdese que no, queremos no, facer vamos eso. a ver. Eu creo que é unha consecuencia lógica da Hai aprobación. varias fórmulas. Que non tienen que aprobar, van a facer estudios Bueno, para a si súa queredes, implantación. si queredes Como facer- que? Pois tamén non É entendemos. verdade, claro, que iso Non se vai a implantar, van a estudiar a posibilidade de que se Claro, implante no é que- futuro. O Vamos mellor, a ver. se Claro, queda mover. A ver, Pero que estamos aquí, a ver, eu creo que a que van a moción... mover os funcionarios para que no caso futuro que pretendan implantar A moción, sepan como a funciona. moción está clara, que eu creo que todo o No, que estamos vostedes non teñen clara a moción. está As propostas son moi boas. A cuestión está en van a executarse ou vamos a aprobar un Pero- brindis ao sol. É simplemente eso, así de simple. A ver, en teoría contamos que se van a executar, porque senón xa nos atraerían a pleno. Vale, perfecto. Entón hai intención de execución. Efectivamente. Bien, Claro. perfecto. igual co Co plan de tema da igualdade. formación. A formación que se está impartindo ahora non está relacionada ca violencia de xénero. Estamos falando de acoso infantil, é distinto, Bueno, un pouquinho. bueno, pero ti sabes, tamén está en marcha, tamén Vale, pois formación, entón comentan. efectivamente. Porque eso non está Pero en que- marcha aínda. Pero vamos a ver, ainda non saleu a convocatoria ni nada, pero está en marcha. Perfecto. Eu non vou decir Pero para un algo que pouco ao sí que mellor por tiene cualquier acceso. cousa non se vai a poder facer. Pero vamos a ver, unha cosa está clara, a moción é esta, outra cosa que usted pregunta despois, No, ou estamos digo Ribeira. debatindo e estamos preguntando porque vostedes Pero usted, están a pregunta, representando eso pode ir a e Rosa. terás de saber en que vai Usted consistir está- a execución. Pero vamos a ver, está de claro, pero usted colla e fíjase o que é a moción, diga, bueno, pues mire, nos queremos desto que facer constar isto, e xa está, non lle máis voltas, porque non Hombre, nas que ten, temos dúbidas. non nas ten, é que é sinxelo. pero Quero bueno, o pode ter resultado algún antes do dese... partido, non pois o resultado antes do partido. Claro. No, o resultado antes do partido no, queremos saber si vamos Faz unha a... serie de afirmacións, faz unha... Si estamos o día Evidentemente, 31 si faz de esas decembro afirmacións- comendo as uvas e deseando ou si vamos a executar. E iso sí que hai que telo claro. E execución Nós o temos implica claro, nós o unha temos. serie de características que, polos antecedentes que coñecemos, nunca, é dicir, sempre nos deixan fora a oposición. Co cual, agora, van a crear unha mesa de coordinación na que, por definición, nos deberían incluir. Estou preguntando, moi simple, van a facelo, sí ou non? Tampouco é tan complicado. A formación, o ano pasado, aprobamos unha moción respecto á formación en materia de violencia de xénero. Canta formación teñen actualmente os traballadores do Concello e traballadoras en esa materia? Porque xa se aprobou o ano pasado. É dicir, cantas horas de formación fixeron? Canta formación está? Seguimos aprobando formación. Que ao final sí, vamos a falar das mesas de coordinación, pero nas mesas de coordinación tamén había outro tipo de formación, que é a de violencia de xénero. Fixeron algún tipo de formación en todo este ano? Pregunto. Vamos a ver. Está relacionado, porque estamos seguindo votando A ver, estamos Co co plan, tema da a ver, formación. estamos co plan de igualdade. o plan de igualdade xa o aprobamos, Claro, non? claro que o aprobamos, Vale, pero vamos a desarrollar dentro de todo, igual os rapaces, contra a violencia de xénero e todo. Lógicamente,
Eso non é darlle un botón e que todo funcione solo. Entón, as persoas aquí, para cursos e para todo eso, hai que ir formando e pouco a pouco está diseñando... Os traballadores do Concello, Claro. efectivamente. Entonces, Facilitar a formación que va en todo tipo de materia, Claro. de violencia de xénero, sí. de abuso sexual, de todo. Claro. Entendes? E se non o tes claro, colle, falas cos traballadores e dice, oye, mira, quería saber cantos cursos fixeches sobre violencia de xénero, ou cantos cursos fixeches sobre abuso infantil, ou o que sea, sabes? É que eu non teño por que vir aquí a decir, oye, o XIE foi a 50 charlas ou 50 cursos de formación. Refiro a que levamos 3 anos aprobando formación para traballadores. E estamos facendo, pero eu non son quen para E o problema é, a ver, decilo. Si xa se forman por defecto, xa se forman e efectivamente. Se non se forman, vamos a seguir formando unha e outra vez na mesma materia. Vamos a ver, eu estou... Non entendo, non quero entender, porque eu creo que estou falando claro, Os mesmos traballadores son os que se están formando. Home, claro, porque non te podes formar ti por eles, eso cae de tensión. Vamos a ver. Fai un pouco, xa confundiches un curso con outro, unha formación con outro. É dicir... Fai un pouco, determinaches a Begoña, se non sabías que Despois, se estaba dando unha formación, pero refírome confundiche, evidentemente. Estou Non sei, dicindo eu non sei por canto eso... coñecemento tes sobre o que se está facendo. Vamos a ver, eu creo que suficientemente... Vamos a parte... En todo caso, non confundamos. Xa yo anuncio tamén... Desde o punto de vista dos dereitos dos traballadores, da formación que teñen que ter esos traballadores funcionarios, nos outros traballos cara fora e cara aos usuarios, que son distintas. Xa lle puedo adelantar motivado a isto, que vamos a poñer tempo de explicación, cada grupo, vale? Así evitamos todo isto. Porque usted está falando cando non debe, fala outro cando non debe, ou fora do turno de palabra. Non, eso non pode ser. Entonces, usted non estará de acordo o que queira. Eso sí, vote en contra o que queira. Non diga eso, entonces vamos a poñer, porque senón isto estamos aquí eternamente. Non, hai que poñer, é dicir, son tantos minutos para explicar. Pode pasar un, dous, que tanto dá. Pero non é aquí que el Pisuerga pasa por Valladolid. Pois non, pois hai que ceñirse as cousas e darlle para diante, traelo ben estudiado, escueto, conciso e concreto. Vale, pois... É que senón isto é un Pois traelo ben estudiado non é ler a moción, é explicárnola. Pero vamos a ver, non lela, sabemos ler. Non ve como se sale de lugar usted? No, está saído usted, está dicíndonos a nós que non vimos ben estudiados. Vamos a ver, estou dicindo que as hai que traer, non que estou dicindo agora, que hai que traer, entonces, motivadora, que non ve como está sempre a interrumpir, sempre a fazer, queres salir, usted que a súa, eu non lle teño culpa, e que despois as súas sí que se incluyen alta e as miñas non. Entón, como as miñas non se incluyen alta, tamén que decidas. Non ve como, a ver, non ve como non escoito. Non escoito, Non, a seguir a falar, eso, perdóname, a falta tamén de respeto, perdóname, de verdad, sinceramente. E vai terminando, porque xa está. É dicir, presentan unha moción, lenos as propostas e para explicarnos, lenos unha declaración institucional do Partido Popular. Todo correctísimo, unha declaración institucional que non ten nada que ver, que sí ten que ver ca violencia de xénero, pero que nada ten que ver cas propostas. As propostas non se nos explican. Vimos aquí a que nos explique, porque isto ten unha forma de facerse, queremos saber como se vai a facer, porque estamos apoiando con noso voto, e resulta que non se nos contesta. E se se nos contesta, contéstasenos. Pero que ti o único que queres saber, a ver, vamos a falar claro, queres saber se vas a estar nesa mesa de coordinación. No, queres saber si como se vai a executar as propostas. Como se van a executar. Que non se decideu. Bueno, está claro, que é un que está debatido. Vamos a votación. A votación, a ver. A favor. Bueno, pues xa está. Vamos. Gracias por votar, a favor. Dios, madre mía. Bueno, pasamos entonces a moción presentada conjuntamente polo PSDG, PSOE de Rois e o BNG de Rois de apoio á planta de reciclaxe de Lousano na comunidade de Serra do Barranco.
Non fai falta ler, xa. No, digo, Que? eu sei o que dis, digo se me dá a palabra. Sí, sí, Hai un momento dixo que va poñer nas tasadas, dos que non me dá a palabra non me dá. A palabra, como non? Ten a palabra, o que ten que facer é uso dela correctamente, nada máis. E non, hasta agora, en algúns momentos non o fixo, perdón. Sí. Vale, pero é igual, ten a palabra. Correctamente como non. O como cando Mercedes acaba de Vale, cumplir agora, pero bueno. No, hai que facer as Con cousas... a hora non mira, moito. Vamos En a fin, ver. a ver, A ser un... A ver. facendo memoria esas que decía vostede aí antes, temos tamén que remontarnos curiosamente aos tempos do bipartito. Eu sei a misma, hai que rotular o Concello de aquí de Bipartito. Que foi eso, no momento en que se puxo en marcha esta iniciativa e aquel momento o goberno do Concello considerou que era interesante apostar por un cambio no tratamento dos residuos que xera o Concello, pasando do almacenamento sin máis no monte, sin ningún tipo de tratamento, a pasar a unha recollida selectiva e a súa posterior reciclaxe na planta de Servia que puxo en marcha na comunidade do Barranco. Naquele momento o Concello de Rois entrou como Concello prestador de servizo, pero non é socio de pleno dereito da mancomunidade. Entón, pasou o tempo, efectivamente recoñecemos que o servicio se cada non foi todo o dirixente que a empresa deberá ter levado a cabo, non? E así, iso é responsabilidade tamén da mancomunidade dos concellos por non exixir o cumprimento dos pliegos tal como deberán facerse, pero iso non obsta a considerar que o modelo de reciclaxe que se implanta en Servia, en Lousame, é moito máis avanzado e moito máis sostible co medio ambiente, porque basea sobre todo o tratamento dos residuos na separación e na reciclaxe e non na incineración como fai outro modelo que é o que promove a Xunta, o de Sogama, no que máis do 60% dos residuos son incinerados e non tratados para a súa reciclaxe. No 2023 vai rematar a concesión, entón a mancomunidade terá que ver, e nós o que pedimos nesta moción é que desde o Concello, como socio, non socio da comunidade, pero sí, Concello asociado da mesma, que é un servicio da mancomunidade. A ver, somos contratados, se queres, recibimos un servicio da mancomunidade de recollida de lixo. Deficitario, pero eso. Xa o dixen. Pero vostedes tampouco fixeron nada porque ese servicio fora mellor. Sí. Porque está moi ben decir que non se lle presta. Non estamos en que non se podía interrumpir? Non interrumpir, pero fale co señor alcalde. Sí, sí. A ver, dígame. En todo caso, o que defendemos é que desde a medida do posible o Concello deberá volver a implicarse nese proxecto, tal como fixo no seu momento o goberno naquela altura, volver a apostar pola reciclaxe e por un tratamento dos residuos acorde aos tempos que vivimos, senón volver ou seguir apostando pola incineración. Entón, para 2023, o que precisa a mancomunidade e precisan tamén os traballadores desa planta, que senón van a ver reducida seguramente o seu futuro laboral. Non sabemos se todos quedarían despedidos ou só unha parte deles, porque hai varias posibilidades, pero en todo caso o seu futuro laboral veríase en serio risco. Entón, tendo en conta os beneficios medioambientais, o número de postos de traballo que tamén realmente ten beneficio da comarca, pero tamén do Concello de Rois, porque tamén hai unha serie de persoas que son veciñas e veciños do noso Concello, pois que neste momento aposte pola continuidade da planta de Lousame, que se implique e aposte porque ese proxecto siga aí. Bueno, nós, o que comentei antes, desde logo, nós non estamos nada satisfeitos co funcionamento, para nada. Nos instamos sempre a planta, comunicados, mandamos reclamacións, lle dá igual o que faga. Nós
temos que estar, non nos gusta esta forma de actuar da planta, non? Non estamos pagando, non recaudamos a mitad do que pagamos, o cual a planta presta un servicio carísimo, ademais, carísimo. Entonces, por eso, facemos máis hincapié todavía en reclamar, en que nos poña máis, que nos lavan os contenedores, que nos quedaron, cada vez que hai un queima uns contenedores, tardan en poñelos, autorizamos e pago inmediatamente, pagamos, e tardan un mes en protestar, hai que levar, non vale poñer os contenedores propios do Concello, os temos aí para extras, e non vale, teñen que ter os deles, hai que sacar a basura dese contenedor, traer a outro deles, é dicir, son todo trabas e pegas e todo eso. Nos, lógicamente, temos que velar polo emprego, que é fundamental, lógicamente, e nós non estamos en contra, o sea, desa planta, pero decimos que Rois se é menospreciado nesa planta, menospreciado, o cual eu teño que defender aquí o interés dos veciños e das veciñas, e desde logo, funciona moi mal, pero moi mal, moi mal. Entonces, nós, lógicamente, non temos outros medios como máis que instalo ou leválos ao xulgado. Desde logo, está fatal, de todas formas. O que, lógicamente, teñen que elaborar un plan de ecuación ou estipular unha materia de xestión de residuos na comunidade normativa comunitaria é que procure a calidad do empleo que está tendo. Iso é o que debe fazer a planta. Nós, desde logo, apoiamos, lógicamente, calquera voto que estamos dicindo yo mismo. Te trae isto, pero nos estamos a favor, porque o que dicimos é que é un desastre. É que mellore, que canto mellore, mellor para todos. Pero non nos melloran nada, de verdad que non. Eu queixome deso, pero queixome por escrito tamén. Non é que me queixe aquí ou solamente de palabra. E facémolo, está moi mal. E o que pedimos é, lógicamente, que é o que faltaba, que respeten o empleo, e que respeten a planta. Que a planta ten que funcionar, ten que cumprir unhas normas. Eso sí, que non a deixen, lógicamente, que este obsoleta. Entón, teñen que funcionar, e non estamos a favor deso. Claro que sí, pero eu digo, cada vez que falamos disso, queixo. Pois non nos recaudamos nin a mitad do que pagamos. E nos están cobrando moitísimo. Entón, jolín, xa que nos prestan un servicio, que sea de calidad. Porque é o que pedimos, que sea de calidad. Cos días que teñen que pasar, que hai unha firma, pero non cumplen. Pero claro, nos demostrar eso, temos recollido incluso, lógicamente, documentación de xente que ven e firmou e dice que pasan uns días, pero bueno, eso demostrado, para poder levarlo, lógicamente, e poñer un laudo, vamos, unha conciliación ou algo, non? Porque senón, isto non ten sentido que nos están a facer. Pero bueno, eu xa digo, con o resto, pois eu estou a favor de que, lógicamente, que se... Que é que te queixes? Que é que te queixes? A mancomunidade, a empresa non podo queixarme. Justamente. Eu non podo. A empresa non sabemos por que está facendo ese papelón. Por que fai a empresa ese papelón? No, nos a empresa temos que chamar cando para aceptar presupuestos, por exemplo. Pero que non pode ser que nos tarden un mes en cambiar os contenedores e ardero. E por que fai ese papelón a empresa? Que iso para a concesión pode se corregir. Non funciona. Habrá que corregir a concesión, e cada 4 anos se subasta. No, eso foi 10 anos se venceu, eu non renovei, pero por ese motivo. Non renovamos porque é como meterte na boca do lobo, porque é constancia diaria. Diaria non, pero casi diaria. Cada vez que hai un problema, todos son problemas, todos son pegas. Non hai, o sea, a idea de solucionar algo non hai. Porque hai idea de solucionar algo, eu o cliente teño que atender, oye, poder fazer máis menos, pero ti que crees que é esa responsabilidade? Dime, se chama, O que está pasando. contenedores e non os Eu que teño unha tirantez, hai unha tirantez entre a mancomunidade e a empresa. Vale, e quen é o responsable? Hombre, sempre é a mancomunidade. Claro. No, pero a empresa ten que prestar un servicio. Pero a mancomunidade, os socios, terán que dicir que é o que pasa. Bueno, pero nos mandamos, claro, pero cousa, lógicamente nos mandamos de notas, ni San Gerente, ni San Gerente, se manda os obreros, se manda a diputación, non se sabe que é mal. Aí non se sabe que é mal. Un pouco caótico, pero eu que pido... Eso é como mi partido. Non se sabe que é mal. Que pides os alcaldes do PP? Bueno, venga, está dito, O mi partido non votamos a favor. Eu teño palabras. Sí, eu xa estou dicindo avanzando, dice. Esta vez estou aquí esperando, pero... Sí, non ten, estábamos a falar de todos. Dígame. Bueno, non creo que teña que esperar moito máis. Bueno, polo que vexo estamos todos a favor da planta. Polo que vexo eu, apuntino aquí a favor.
Eu, as palabras do alcalde, dixo textualmente, non estamos a favor da planta, dixo textualmente. Nós queremos É unha a cita expansión, literal. o empleo, é que, lógicamente, é que esa planta está aí, e nós non estamos de acordo co servicio. Lógicamente, nós temos que... Está a favor de que a planta continue aí, que hai esos puestos de empleo. Eu non quero que a Entonces, planta todos tenemos que... desaparezca, pois claro que non quero que desaparezca. O que ten é que Pero, bueno, poñerse claro, dentro da normativa, pero nada máis. Pero aquí establecense moitas cousas, e dinse moitas cousas, incluso que se poida chegar a converter nunha planta de transición e os empregos se poidan reducir a un tercio. É dicir, aquí hai moitísimas posibilidades. É verdad que o servicio non é de todo o bo que debería ser, pero eu vexo outros concellos que teñen outras empresas e outros modelos que pasan tamén problemas, e hai problemas de diferente tipo. Non sabemos onde poñelo na balanza, se este funciona mellor, se aquel funciona peor ou mellor, pero si é certo que é un modelo de proximidade que é polo que aposta a Unión Europea. E é verdade, tamén o que dixo vostede, que hai que meter inversións que ao respecto desto venen da Unión Europea para modernizar, para actualizarla, para que non se quede un pouco obsoleta. Dixo que o servicio era carísimo. Usted sabe o que leva o coste que ten transportar o lixo por tren, que é o que fai Sogama. Iso encarece a factura tremendamente. Non, eu digo que porque estamos falando dunha planta que pode ser absorbida elevada a un modelo de transición, como unha planta de transición cara a Sogama. Entón, de todo isto hai que falar. Se se apoia, hai que apoiar a planta. Despois poden entrar os matices, podemos dicir, bueno, pero hai que modernizar, hai que non sei que, hai que non sei canto. Dixo que se siente menospreciado e que usted ten que velar polos intereses. E dixo, eu que teño que negociarlo ca mancomunidade, certo, cousas puntuales, como é un presupuesto para colocar uns contenedores ou maiores, que é unha comunidade. Aquí establecemos que se ampliara a planta, é moi posible que entraran en terreos de Rois, nos terreos do Polvorín. En ese caso, Rois tería todo o dereito a ser socio de pleno dereito, e pasaría a formar parte da mancomunidade, e tería voz e voto. E a mí tamén gustaría saber se usted está a favor deso. En caso, na hipotética situación de que entonces usted non quere ter voz e voto nunha mancomunidade. Vamos a ver. Quere que o servicio siéntese menospreciado, cando lle dan a posibilidade de formar parte da mesa, non a quere esa posibilidade. Estou dicindo que nos demos, a deuda que hai aí é tan grande que se un día fan, externalizan, digamos, parte dos concellos, funden a maioría deles. Sabe o que debe iso? Nós non vamos a ser socios dunha deuda enorme que hai nesa planta. E nós non queremos ser partícipes, poden facer externalización de garantías hacia os concellos. Pode pasar calquera cousa. Co cual, nós non somos socios, nós somos usuarios. Por el servicio pagamos. Ahora, eu de socio non, que se metan outros. Xa nos meteron de calquer maneira, porque firmaron unha cousa que, bueno, que había que un contrato dese estilo a tantos anos, hai que velo con lupa e miralo ben. Non se mirou, foi a idea de facelo rápido. Cobrouse nos medio ano por anticipo a maiores, cando entramos en junio e cobrouse desde enero con carácter retroactivo unha prestación que non se dou, que había que levar ao tribunal, pero bueno, é igual, non somos partidarios tampouco de levar ao tribunal ni nada, pero foi así, quedáronse cos contenedores daqui dos pueblos, está claro, quedaron de facer moitas cousas, non fixeron nada, a maioría das cousas están como están, é un desastre completamente. Non podemos defender a forma de facelo. Outra cosa que defendamos, lógicamente, defendamos puestos de traballo, é que hai que levar a un sitio, sí, pero nos socios non. Por lo menos, bueno, de momento. Porque veñen outros que ser, nos socios non queremos ser, nin moito menos. Nos temos dereito, lógicamente, deféndenos que están ali, as personas, porque nos, cando vamos con criterios e con objetivos, con algo, non vamos contando milongas, nin dicindo mentiras, vamos dicindo a verdad, e que a verdad vai ser producible. Iso é o que nos queremos. E non queremos formar parte dese totum revolutum que hai aí, que non entende nin ele, nin que a deuda que hai non xa nada, e se ven os números da deuda, e de feito xa houve incluso que botar máis para os camións e para todo o que pasaba con as averías que había todos. Desastre iso. Pero bueno, non quita que nos temos, lógicamente, está aí. Ahora, socios non, por favor. Bueno, por lo menos é o noso criterio. Podo continuar? Sí. No, estaba contestando, usted preguntou. No estaba contestando, estaba afirmando. Estaba afirmando que igual era interesante formar parte de esta comunidade. Usted non sería partidario de eso, por lo que dixen eso. Bueno, son opinións diferentes. Usted considera, eu creo que se poden firmar contratos garantistas para que non se externalice ningún tipo de deuda, ni moito menos. Pero, como dixo que o contrato era moi longa duración, e que eso non tiña xeito. Aquí hai un grupo, o seu grupo firmou unha concesión para unha autopista a 45 anos. Ustedes unha concesión de Mañara a 75,
Eu non sei se ustedes eso o teñen en conta ou só ven, sabes? A vija, non ven a vija no ollo propio, ven a palla no ollo allena. Eso é o que a mí me parece. Eu considero que aquí hai un problema grande, e que parece que a Xunta de Galicia non está poñendo todo o interese aí. Evidentemente tamén dicimos, a mancomunidade ten que correr, e tense que interesar. Este servicio hai que mellorarlo, entón hai que poñer arriba da mesa un plan. Hai que poñer un plan, presentarlo a Xunta e a Xunta que se implique. Pero sí que hai aquí como un certo tufillo a que algo non vai polo camiño correcto. Están en peligro 160 postos de traballo, que son importantes, pero tamén está en peligro unha xestión correcta do medio ambiente, porque o programa non a fai. As les dixo Begoña, o 60%, máis do 60% dedícase a queimar, de recollida, esas cifras que dixía Europa, que dixían que para o ano 2020 querían chegar ao 50% de recuperación e reciclaxe, estamos nun 20%, pero a planta de Lousame está 5 puntos por encima dese 20%. Que non so gama. Eu non sei como van querer facer na Xunta para chegar ao 2030 con 60%. Se en Sogama se está queimando todo. Entonces, evidentemente temos un problema. A Xunta parece que non botábanos fora, cando me presenteres un pouco un plan de acción. É verdad que a mancomunidade vai moi lenta, debería ir máis rápido, porque o plan de acción hai que presentar. Aquí tamén se establece a falta de asambleas, que deberían facer a asamblea, non excusarse en problemas menores para dicir, bueno, que non podemos, non sei, hai que actuar. E creo que todos deberíamos ir na mesma dirección. E podemos facer críticas sobre o servicio que as hai, e nós tamén as escoitamos aos vecinos. En iso consiste, para intentar mellorar, pero non sei, a mí me dá a sensación de que aquí hai un certo tufillo e hai un perigo moi grande de que a planta desapareza. Nela, vai desaparecer o posto de traballo, vai causar un drama económico na zona, especialmente no Barbanza, pero aquí algún veciño de Rois tamén lle vai tocar. Eu, por empatía, se estivera na súa piel, pois estaría preocupado. E creo que o Concello tamén se debe preocupar un poquinho dos seus vecinos. E tamén podemos integrar económicamente canto ao resto do servicio. E apostar por un modelo que medioambientalmente sea peor que este. Bueno, estamos escoitando? Sí. Bueno, en definitiva, creo que a moción está todo perfectamente explicado na moción, creo que pedimos, o que expoñemos, bueno, nos vamos a votar a favor. Con compromiso real. Votamos a favor con compromiso con isto. Sí, se votan a favor tamén se comprometen. Sí, non nos votamos a favor, pero xa eu estou Este é o último punto. Que? Este é o último punto. Sí. Bueno, pero nós, lógicamente, o que... Eu non quero ser socio de pleno derecho desa mancomunidade. No, pero non, coite. No, que non quero ser, hombre. Escoita un momento, leches o último punto. Sí. Instamos a que o Concello estude a posibilidade, non estamos dicindo que sexa, estude a posibilidade. Ali xa chulo hai un momento. Como? Xa chulo hai un momento. No, se entraban nos terrenos de Reis. Nunca afirmei nada, Que se entraban nos terrenos de Reis que fóramos socios de pleno derecho. Temos dereito, neste caso temos dereito a solicitar ser socio de pleno dereito. Se nos interesa ou non, é outra cuestión. Pois xa agua a planta. Se nos interesa... E estes son reciclajes que fan ali, que tanto se fala de reciclaje. Ti dices alguna imaxen de Sogama? Viches as gaivotas que hai en Sogama? Que hai máis gaivotas en Sogama que en calquera pobo máis E ti coches algo aí? Aí non hai gaivotas. Así, sí, pero es que hai en Sogama... Oye, que reciclaje fan aí? A ver. Como que fan? Fan separar e fazer paques e teres ali. Non gestiona nada. Nada. E ter unha balsa ali que creo que Eso consiste, home, ti separas o material, para o seu tratamento, con outras empresas que lle interesa o seu material, isto como se te as unha mina. Empilan no ali que non fan compostaje, non fan nada. Ti non extraes nada. os lingotes Sí de... que fan compostaje, que o venden, de feito. Ven, a que? Souber que recuperar. A quen o compre. Lo que te estás aventurando en decir cousas que non son... Sí que o venden, Carlos. Bueno, te estás aventurando. Mira, eu tenho amigos que traballan de línea fútbol. Non teño por que dicir nombre de nada. Pero que vayas ali a que ti dices unhas cousas non son... Non son capaces de vender un saco de compostaje, non son capaces, entón fan paques e pilan, non sei. E a bolsa de residuos calquera día chega a noite, e mucho eu, a serie xa vai por día. Hai que ir ali a ver. Onde está? Bueno,
Pero se está vendendo, estáse vendendo que jaibotas ali as pequeiras. A bolsa, pilas de pacas Eu as digo que pequeiras. sobraba, dixe que sobraba, tiña máis caibotas en Cerceda, no interior, bueno, no interior, era Galicia continental, digo, Atlántica, pero ten unha cantidad de gaivotas en Cerceda. máis que calquera pobo mariñeiro, de Galicia. Que eso creo que é indicativo da cantidad de lixo que se tira ali. Montañas e montañas de lixo. Iso non é nada comparado co que se ve en Cerceda. Nada, absolutamente nada. Europa aposta polo modelo de proximidade rural. Entre outras cousas, polo que vos dixen antes, o transporte da basura en carretera por tren, por vía ferroviaria, é carísimo. Iso non se olle na cabeza de ninguén. Mover a basura dun lado para outro. A mí parece ridículo, pero bueno. Pero se a empresa está en quiebra, terá que quebrar, non? Se a empresa está en quiebra, terá que quebrar. Terá que quebrar. Aos ayuntamientos non nos afecta. Tenemos que remontarla e volver a empezar. Se está en quiebra, pois... Exactamente. E se non cumpren a normativa con todo o que ten alrededor, pois... Pero quen dixo que estaba en quiebra? Tanto dicen de iglesia. Dixo aí o alcalde. Dixo o alcalde. Non dixemos en ningún momento que estuvera en quiebra. O alcalde dixo que tiña moita deuda. De quiebra non falou. Dixo que ten unhas deudas enormes. Pois a deuda, o asunto deses está próximo a quiebra. A palabra quiebra sacou na iglesia. Non sacou nada. É que se unha empresa deses, se ten moita deuda, prácticamente está en quiebra. Porque non ten activo. Non sei se técnicamente está ou non. Claro, onde están os activos? Pero debería preguntarse o pagamento desde os concellos que non deles están, non era realmente... Pasa un camión da rúa, nin leva ni nada, que la hai que pagar a unha empresa de fora para que venga a recoller as cousas. Será un desastre. Todo tirado en rodas, sí, todo, non? Pero hai que pagar o ordenamiento porque leva o resto. Pois iso é unha cousa que na túa parroquia tamén pasa moito. Non, pero aí veñamos onde fora. E a mellor tiñades que preocuparvos un pouquiño tamén, que se falou moitas veces da concienciación. Que non se imos poñer de guardia, non? Non, estou falando da concienciación, das charlas educativas, de eso que se falou moitas veces e non se fai nunca. Porque ao final tamén os contenedores, a imaxe dos contenedores tamén está no seu bo uso, que non sempre se fai o correcto. Pero claro, é moi fácil botarlle a culpa ao da fora e non ao da casa, porque o da casa bote ao da fora non. Hai no da aldea tamén. Venen de fora incluso cantidades de coches donde hai donde aparcar cómodamente del lado dos contenedores, deixan ali todo, cantidad de xente de fora de Rois. De fora tamén. Ali na Meares, fíjate na Meares. E rodas algún camión vascular. Na Meares, fora está máis vigilado, non hai caso. Claro, decíamos é falta de educación total. É falta de educación, é falta de concienciación. E despois ao mellor están cobrando, me imagino, non hai... Rexeno de obras que temos que ir a recoller nós, cando se detecta fai xir recoller o paisaje. Pero tenes que recorrer ao régimen sancionador, a investigación, a denuncia, ao régimen sancionador. Quen investiga, quen fai de policía? Porque non se pode pretender a quedar ben sempre, Carlos. Ás veces se debe porque unha anécdota impopular que me pasou outro día. En un bilde, del lado do edificio de Maía, chegou un coche destes que recollen chatarra, rompeu un sumier, sacoulle as madeiras que tiña, tirou con elas ali e meteu o sumier no coche. Pois eu fui xunto a ele e dixen, por favor, as madeiras, non deixei as madeiras cando leva o ferro. E fixinlle coller as madeiras e levar todo. Sí, tirou na rúa. Non se rompe las japas. Sí, bueno, perfecto. Estamos todos no mismo pleno. Si, nós estamos mirando para votar a favor da moción sacando este punto, o que no caso precisa continuidade da planta de reciclaje máis saludo 2023 coas previsibles inversións na modificación total. Isto é a posibilidade de solicitar formalmente ser socio pleno de dereito da, pois entendemos que as instalacións ocupalentas banca. Estamos dicindo que estudien a posibilidade. No, pero nós estamos en contra deso. O cual, nos vamos a este punto... Pero se estudien a posibilidade, e a saída máis rentable, máis rendible, por que non? Unha cousa é que digan, estudiámoslo e ten estes pros e estes contras. Pero antes de estudiarlo, como vais a ver que é pero nós estamos en contra deso. Por que? Se non sabe ainda que ten pros e que contras porque non o estudiou. Nós, chico, votamos a favor sin esto en contra.
Pero isto é moi fácil, fai non constar en acta, pero Xa estou dicindo. votan a favor excepto ao punto 5. Xa, eu estou claro que di, dicindo, Está dicindo que non Vale. votaba. aquí é porque pongo... Non pongo nada que eso non comprometa nada. No, pero bueno, que nós eso non estamos favorables de estar. O sea, queremos manifestar con o noso grupo, está en contra deso. Porque estudiaron máis unha... Ya está. No, pero nós realmente, de verdad, estamos, é deplorable, non queremos ser cómplices dese tema. Sí. Pero cómplices de estudiar, No. unha posibilidad. Nada. O dito, votamos a favor, salvo ese punto que nós en eso non estamos de acuerdo. Vale. A Florentino sabrá que ten aí esa planta. Non lo sé. Verdad? Bueno, Ti crees que o a ver, sabe? estamos usted votamos, vos se sacas ese punto de aí. Pues no, para o noso voto. Non, nada, pero non se quita. No, o noso voto que... Terá que constar que o vosso voto está condicionado a A eso. eso sí. Ou están a favor de todo menos eso. No. Pues ustedes vexan. Sí. Nós estamos a favor da moción. Vale, pero non sé eso non. Pero non queremos. Además xa manifestei, Por favor. eu xa manifestei en varios círculos ese mismo tema, xa dixo por aí varios. Vámonos. Non é que... Ainda queda moito, Carlos. No, sí. Non hai problema. Non hai que cuestión. Non teño prisa ninguna. Bueno, vamos entonces aos robos e preguntas. Teñen algún robo? Preguntas? Robos e preguntas. Pregunto eu. Pero preguntas presente hai algunha despois. Sí, pero si digo robo... O robo antes que as preguntas. Vale. Hai robos e preguntas. Vale, pero sempre facemos as preguntas antes, No, pero... no, como que digas. A ver, sempre facemos as preguntas antes, pero non teño problema en facer os robos primeiro. No, pero igual, non importa. Si queres que teñas... Bueno, a ver, non teño razón, non facemos sempre as preguntas Sí, home, antes. que non pasa nada por eso. Non hai problema, home, non se fala. Non, pero é que estás a semana de... No. Como se te hubiera dicindo como No, porra. no, que non estamos dicindo nada de eso. Non estamos dicindo nada en contra de eso. Bueno, pois os meus dous rojos, ou os dous rojos do BNG, máis ben non meus persoais propios, teñen que ver primeiro co Castrolucario. Recentemente acabase de atopar ali un petróglifo que, pola información que eu teño, sí que estaría en terreo do Concello de Rois. Entón, o meu rogo vai en dúas direccións. A primeira, lóxicamente, conservación dese patrimonio histórico e cultural que está no noso Concello, e despois facelo constar diante do expediente de Vic que está tramitando a Xunta de Galiza, por si eso pode servir para acelerar o trámite ou de alguna forma para paralizar, que eso tiña a función no seu momento de acelerar o que me era por iso, o pase da liña de alta tensión por riba do Castro Lucario. E o segundo rogo ten que ver con algo que xa lle tamén patixi no anterior pleno, que é o tema do canon eólico que insta desde o Concello a Xunta de Galiza a que, dado que eses parques da Xunta, se hai parques do Estado tamén hai parques da Xunta, non? Que, bueno, tanto nos parques do Estado como nos parques da Xunta, bueno, como xa comentáramos naquela ocasión, o canon eólico fíxase en función do número de aeroxeradores ou muiños. Entón, de ir adiante estes novos parques que van a afectar ao noso Concello, a pouca recadación que vayamos a ter vai ser en función dese número de aeroxeradores. 3 nun, no outro non sabemos canto vai ser. Que pasa? Que a potencia deses aeroxeradores é moito maior que a dos anteriores. Entón, antes a mellor para poñer un parque necesitabas poñer por 50 aeroxeradores e agora con 3 soluciones o que te estaban a 50, pero van a pagar só por 3, non por 50. Entón, modificar iso para que, cando menos, os concellos non vexan de alguna forma reducido os ingresos que reciben, que xa son poucos, dende a Xunta polo que recaudan polo canon eólico. Entón, rogar ao Concello que faga algunha xestión nese sentido. Hai que dicir ao grupo popular ali que aquí unha normativa. Está de pasar. Bueno, con respecto ás preguntas que teña que fixe por escrito,
Hai unha pregunta que pon na sesión anterior, na anterior sesión plenaria, o BNG puxo de manifesto que non estaban a ser cobertas as baixas e ausencias por vacacións do personal médico e sanitario do centro de saúde e que isto implicaba que quedara unha soa doutora atendendo o servicio. Agora a situación volve a repetirse e ainda que unha das médicas está de baixa, non se enviou ninguna persona sustituta para cubrir este posto e os pacientes son derivados do centro de Urdilde. Vai seguir negando o goberno de Cidade que está a prestarse unha atención deficiente ou vai actuar e reclamar que se cubran as plazas para garantir que se preste un adecuado servicio á ciudadanía de Rois? Bueno, pois, a ver, nós non estamos negando en ningún momento... Da outra vez dixo que non era certo que non, porque cubriron, van cubrindo, lógicamente. Nós o que estamos insistindo é que cubran as baixas canto antes, porque realmente hai máis demanda que oferta de médicos, o sea, falta máis e hai pouca oferta de médicos con todas as exigencias na normativa actual. Por iso aquí hai xente que está de aquí mismamente de Rois e nos entornos que prestan en pago incluso. O sea, hai problemas con eso. Entón, nos, desde logo, insistimos en que eso sea así e que demandamos de que ao noso servicio sea coberto canto. Despois, tamén no último pleno, a BNG preguntou polo proxecto do Parque Eólico Furacán que afecta ao noso concello, indicando ao alcalde que se vai encargar un estudio do que pedimos copia para determinar as alegacións. Agora, finalizado o prazo para a presentación, queremos saber se o concello presentou alegacións ao proxecto e cales foron, e se non foi así, que actuacións vai levar a cabo en relación con este, e se se recibeu xa a comunicación ou petición de algún tipo de relación con outro proxecto que está comenzando a tramitarse, o chamado Parque Eólico Monte do Piquiño. Bueno, non sei o que ya había comentado aquel día, que sí que encargamos lógicamente un informe a un técnico para que nos fixera o informe, está a súa disposición para que o vexa cando quede. Pode verlo, e se quere subir despois as oficinas o pode ver. Vale. E despois, con respecto a isto do Piquiño... Pero do resto, decir, vale, fixe un informe, cal é a conclusión e o Concello presentou alegacións? Non, nos no parque... Cal é a postura do Concello a respecto do do parque eólico? Se cumple, entón nos damos... facemos publicidade para que os veciños poidan alegar, lógicamente. Se o Concello vira que algunha das vías ou afecta a vías ou poblacións moi cercanas, entón o Concello sí que alegaría, pero neste caso non notamos que eso ocurra, co cual quen pode recurrir ou así é unha persona que non este de acordo co Concello non... E de que están próximos a varias explotacións bandeiras que van a estar afectados pola implantación tanto dos aerogeneradores como da poligonal e que non van poder facer esas explotacións determinadas actividades dentro do ámbito que afecta pola poligonal do parque, non? Como? É que é unha pregunta, estou respondendo, non é un debate. Non é un debate. Usted está dicindo que non afecta a ninguna poboación. Eu estou dicindo que sí, que hai varias explotacións bandeiras no ámbito da afectación do parque. Pero pertenece ao ámbito privado da persona, non nos. Esa persona, lógicamente, ten dereito a reclamar. Pero non o Concello... O sea, o Concello non vai a reclamar por culpa de que os veciños van a ter peores condicións de vida. Non sei, outra pregunta. Porque estamos a ver, non é un debate, eu estou a contestar, se non é un debate distinto. A ver, estou a contestar eso. Estou a decir que nós, neste informe, o que está claro, lógicamente, do estado no que está, no impacto que pode ter, que é o noso deber. Agora, que nós nos sumemos a causa, nós estou respondendo isto, que temos un informe e que o Concello non fixe alegacións. Dou a publicidade necesaria. Eso é a contestación, non é outra cousa. Vamos. Non é sacar conclusións fora de todo. Como se... O do Monte Piquiño. É o Monte Piquiño, ao que do monte, salía que ocupaba Teo nos aquí non temos conocimiento todavía, aquí poñía que ocupaba Teo e Padrón. Bueno, eu, en documentación que recibín, sí que pon que afecta a Concello. Bueno, non o que é de fai uns anos que veo, que eu... Pero non é o mesmo que veo fai uns anos, é unha nova iniciativa. Pero non nos comunicaron oficialmente, non comunicaron, no momento que comuniquen... Sí, pero por este lado, creo. Eu non vi como iban na comunicación que mandaron afectaba eso, a incluir tamén novas. Pois pregunto se o Concello ten información ao respecto. É que sí que hai información de que ao lado do Parque Leirón van a poñer outro parque, que non sei se será ese. Pero non entraría, Teo. Claro, non, porque entraría para este lado. Non sei onde queda o Monte Piquiño.
Creo que van a poñer 5 eólicos, según teño entendido. Nós aquí non temos comunicación oficial de ningún tipo de eso. Temos a anterior, que lógicamente non ocupaba. Esa iniciativa quedou para Bueno, explicar, nós non temos, o sea, está aquí no DOGA, e aquí pon solicitante Beltain, Monte Piquiño Ese o do ano... Bodión, Abanqueiro, Boiro, tal, afectados teu padrón. Pero ese de que ano? Pero bueno, eu xa xe digo que é do ano 2012. Pero nós non temos agora, que seguía avanzando, pero comunicación nos non temos. Que además sería de ámbito estatal, non tampouco de Pero o outro de ámbito estatal pasou igual, que tuvémoslo que mirar porque non nos comunicaron nada. Hasta máis tarde. Que primeiro saleu publicado e realmente nós non tiñamos conocimiento. Así Eso non, está presentando, sería todo, consulta. Donde buscan sitio, presenta un proyecto. Pero en outros concellos se pediron tal, e en teoría nos papéis que presentaron incluyen errores, por eso extrañame que... Porque non invento, non? Agora que calcumaría isto... Sí, de nos algo les escoitamos, pero non temos información. Está la consulta está parada ahora en el parque eólicos, con cual están aprobados, no es nada. Non dan tragado. Sí, no. Non dan tragado, de ninguna maneira. Como xa debe coñecer a equipa, ese, a equipa. A equipa de goberno. Bueno, eu leo que usted pon de goberno. O cruceiro situado na entrada a Peroxa está en mal estado de conservación, por eso queremos saber se ten intención de tramitar os permisos necesarios ante patrimonio e cometer o seu arranxo, aproveitando ademais esas obras para mellorar a entrada e darlle unha maior visita. Patrimonio da Coraza. Non, xa eu xa quedamos en enviar que vai o técnico e máis o concelleiro de obras a girar visita e depois xa me informarán as necesidades ou a situación na que está eso. Realmente eu paso por ali no coche, pero tampouco se aprecia, si vese de terra, pero non se aprecia polo miúdo de... E despois teño unha palabra, señor Rey. Sí, un momento. Que quedas os robos antes ou as preguntas? Sí, os robos. Eu era os robos porque as preguntas como viñan do BNG viñan por escrito, por eso dicía se contestaba que o robo antes non é por outra. Vamos a ver os robos. Vamos a facer 3 robos. Un é do acceso ao lugar das subidas, que está nun estado lamentable. Esa estrada, van para 2 casas, personas maiores. Eu creo que a carretera máis desastrosa que vin todo o concello. Creo que é de justicia pois arranxar eso. Non podemos estar defendendo o rural cando ves unha vía pública, un dominio público nesas condicións. Entón, eu fago un robo para que na maneira máis urxente posible se acomete esta necesidade, se resolva o problema que hai ali co acceso a esas casas. Vale, con respecto ao pago das axudas por nacemento de fillos que ten o Concello de Rois desde fai moitos anos, desde o 15 de setembro de 2001, que depois foi modificado varias veces, e que consiste en 600 euros por fillo nacido no Concello de Rois, padroado aquí, e con pais empadroados aquí, e que se faen 2 pagos de 300 euros no momento que se aproba a solicitude e outros 6 meses despois. Estamos chegando agora, pero se nos chegaron durante moito tempo queixas sobre retrasos bastante amplos en canto ao pago destas axudas, especialmente do segundo pago que debería ser nos 6 meses seguintes. E polo que vamos a facer un robo. É un ano.
estos 6 meses siguientes, o sea, págase ao principio Pois e no ano despois seguinte. o sea, ao final do ano. Sí. É que se conta cobrar os 6 meses, Sí, sí, é un é ano. o ano. É o ano. Sí, sí. Hai Sabes? menos que cobran con 2 anos, si cobran. A mellor algún non tendrei que págase todo. Bueno, Home, non tamén hai sei cal é o xente, problema. é que che vou contestar, hai xente que ao mellor a filla ten 8 anos, e tuvo unha irmán, ven a solicitar a da irmán, e aproveita e non estaba empadronada aquí, estaba empadronado noutro sitio, e aproveita para solicitar tamén a axuda da primeira filla con 8 anos. Bueno, pero Que che iso parece? A mí pareceme que nese caso vai Pero- dar unha contestación motivada de que non Claro, teña no dentro te nada máis. comentaría dentro das Mándaselle unha contestación motivada. Sí, Nos sí, pasamos de de os servicios non de hai maior intervención. problema. Claro, Quero claro, decir, pero por o que eso estamos te falando digo aquí, que a xente tamén ten que ter claro que si eu creo que cando lle dan a primeira axuda, que xa lle din que é ao cabo dun ano cando lle darán a segunda cuantía. Entendes? Ou non é así? Está establecido, Sí, sí. Eu non sei, que eu non... Pero Bueno, por aquí- pagos, sabes? é o que acaba de decir Patricia, estáse producindo, levanse moito tempo producindo retrasos importantes nos pagos, especialmente do segundo. Entonces, nos vamos a facer o robo para que se mire isto, para ver que problema haxe, que haxe que se resolva e se intente agilizar, porque, bueno, ainda que sabemos que iso non vai resolver, pois sí que é importante que, bueno, Sí, como a axuda que se está dando, pero que está dando teu pai, non? Como que para nadie do pai, pois é importante. Pero presentaron algunha queixa ou Así chamaron non, a... Hai persoas que Eu- se lle presentaron. Eu sí que enviei a xente e non. dixen, mira, eu creo que teres que ir ao Tamén que nos concello a aquí... presentar. No, si non temos non teño constancia. Eu non sei se o fixeron Sí, ou non. pero se veñen aquí hai que falar con os servicios de intervención que eu sepa, a mí. Hai persoas que cando o pícaro ou pícara cumpliu os 2 anos, fixeron unha reclamación. No concurso. Sí, fixeron as reclamacións, aparte de algo que xa temos Pero falado en teñen que pleno. decirlo, non é no mismo día, onde, pero se pasa un mes ou 2 ou 3, pues, lógicamente, poden chamar ao mellor. Sabes que pasa? Que tamén moitos, é verdad, ao cabo dun ano xa non están empadronados en ROIs, entonces tampouco lle corresponde esa axuda. Hai de todo, Así Pero entón que, será cuestión de comunicar con el efectivamente, os pero casos que estou donde mirando- terán que reclamar é arriba. Eso, mira, vamos a decir, nos pasamos a outra intervención, que son eles os que teñen que decir sobre eso, que non, eu tampouco, nos aprobamos, pero que despois los pagos, realmente, se alguén me di, nos mirámoslo, pero despois, ao mellor, se non hai picaresco así, pois a podemos ir. E vai a intervención, manda normalmente, Pero manda nese unha caso habrá que ir responder inmediatamente. Efectivamente. Pero xa, pero si o propio servicio que o leva, oye, decirle, mire, usted non tiene derecho, pues por esto que está, que tendré que recurrir ou non, que sei. Vale. Eso será outra. Que máis? Teño un terceiro robo sobre os vestuarios do campo de fútbol da Braña, en Seiga, sobre eses novos vestuarios que están construindo, que consiste, segundo o proxecto, 4 almacenes a un vestuario. O problema radica en que por eso se pidieron os vestuarios, pedimos aquí moitas veces. O problema é que é un club que conta con moitísimas categorías, entonces, ás veces coincide que un entra e outro sai, e ten que compartir vestuario. O problema é grave en sí, pero é bastante máis grave cando son equipos visitantes, xa que son equipos diferente. Iso con vestuario podese chegar a solventar, pero ainda así existen bastantes problemas. O proxecto de 48.000 euros inclúe 4 almacenes e un vestuario. Eu non vou entrar a valoracións económicas ou a opinións económicas, que as teño sobre isto, pero sí que considero importante que se fagan cando menos 2 vestuarios ou incluso 3, un deles o do árbitro, porque dá moito xogo a personas que, por distintas circunstancias, a mellor un neno cativo, un bebé que hace que mudar, pois pode acceder aí, o club dalle moito xogo. Polo que temos entendido, ustedes dixeron que iso quedaba por unha segunda fase, non sei se acerto ou non. Eu que lle vou rogar é para que esa segunda fase se faga urgentemente, se faga de forma rápida, porque sí, é verdad que este club necesita faga un campeonato importante, cando se organiza ese campeonato, pois estaría ben ter eses vestiarios para poder usalos a que non haxe este tipo de problemas que estou dicindo. E incluso daría a posibilidad, que é algo que a mí personalmente me gustaría que algún día ocurriera, que houbera un equipo femenino tamén de fútbol no noso concello. É así que en caso dos jugadores podría ocurrir que algún día se esa posible esa posibilidad. Bueno, pues dos vestuarios, esta é unha fase, xa que dixen, que esta é unha axuda que
nos concellos de Galicia, e, lógicamente, claro que vai haber máis sitio para que ocurra e poder ter incluso unha categoría, o sea, un equipo femenino, este aí, en esa idea se está a traballar, e se lle dixen do principio que facíamos eso, e o fixemos, con esa axuda é que vamos, lógicamente, a acabar e vamos por fases, que é como mirar unha economía como é debido para que o noso Concello non faga todas as inversións xuntas nun momento, porque é un tema difícil. En este caso, agradezco a Xunta de Galicia que nos haya dado esa cantidad que para nós é moi importante e se pudo facer canto antes este tema do vestuario. Creo que nos na segunda fase un robo para que faga a segunda fase. Pero somos 4 almacenes, non? Pero bueno, porque Hacemos 4 almacenes e un vestuario. Bueno, pero gastamos 8 millones de pesetas. Pero vamos a ver, quedan todos os servicios pasados para continuar. Non hai que ser. Xa queda todo listo. Pero vamos a ver, hai que facer os vestuarios. porque queda todos os servicios pasados para acabar. Sí, Hombre, outra fase vamos a eu acabar. creo que hai que ser máis ambicioso e cando se fai o proxecto cas necesidades que fan falta. Pero Hasta 100.000 euros se faz todo. Porque senón estamos facendo unha obra Habilitamos un precio. esta coxa. Pero non, que se vai acabar que nós xa temos o mismo que lle dixen que íbamos facelo, e o estamos facendo. É moi rápido, además, que non é tan fácil facer isto así. Económicamente. Bueno, eu creo que, vamos, que se ha mellorado moi fácil por la mitad. Non se preocupe que vai estar todo ben. O que pasa é que tampouco se pode decir que se vai facer, que somos nós, estamos aquí dicindo que hai que facer o que hai que facer. Pero xa estamos facendo, hombre. Se eu estou de comunicación con eles, eles están tranquilos porque saben que se lle digo que se fai, é que se fai. Non, pode ser mudado. Hombre, cortamos, incluso. Que va a decir amigo, dígame, que máis? Vou facer as preguntas, vou empezar pola pregunta escrita que te entregamos, que é sobre a xestión de biomasa, vou ler, que quede constancia. Visto que, segundo a información facilitada polo Goberno Municipal de Arrois no ano 2020, as labores de xestión de biomasa víronse gravemente afectadas polo estado de alarma sanitaria a raíz da pandemia mundial do COVID-19. E, entre outros fins, pode comprobarse a situación mellorou neste ano 2021, dende o Grupo Socialista de Arrois coa fin de coñecemento da xestión realizada na xestión da biomasa forestal. É do noso interese realizar a seguinte pregunta. Queremos saber de forma minuciosa e detallada a labor realizada polo Concello de Arrois na xestión da biomasa forestal no ano 2021. Vamos a ver. Os expedientes tramitados foron 33. Expedientes resoltos, 10. Expedientes remetidos á xefatura territorial da Consellería do Medio Rural por non ser competencia do Concello, 0. Expediente con orden de execución, 0. Expedientes en tramitación, 23. Vale. Hago as preguntas. As duas preguntas orais. Non tengo nada. 33. Non, non. 23 resoltos. Tramitados, resoltos, 10. No ano 2021. A primeira pregunta é sobre a cobertura de telefonía móvil e TDT en Aguas Santas, en Medero, Lerón e a Costa, que tantas veces falamos aquí, é que, bueno, hai unha falta de sinal con zonas oscuras, e a xente queixa continuamente, tanto da TDT como do móvil, pero especialmente o que máis danos causa é a falta de cobertura móvil nesas zonas. E a raíz deso, nos aquí en Madrid trouxemos tamén o do plan Antega que había para mellorar a cobertura móvil. Non sei se se levou alguna incursión nesta idea, pero o certo é que se ergueu unha torre de telecomunicacións xunto a unha Aguas Santas, aquí moi preto da taberna, que é ali, a da iglesia. Ergueuse, pero non ten uns platos, nin ten a señal, nin tal. Hai rumores sobre porque isto se produce, un conflito relacionado ca propiedade que se ergue. Entonces, xa que é un problema para o que sempre reivindicamos unha solución e dar a escasa información da que dispoñemos, que quero que me informen de forma máis amplia posible sobre o coñecemento que teñan no Concello sobre esta situación desta torre, que pasa con ela, se vai ir adiante, se non vai ir adiante, se con isto pretenden resolver o problema de telecomunicacións ou non. Problema de propiedade non hai. Hai un problema, en principio, parece ser de corriente. Están para enganchar a corriente e están aí tramitando eso, nada máis. Un problema de corriente.
Ese é o problema que existe aí. O que se dice, eu non sei, pero... O que se di, O que dice, porque eu non estou na empresa, ni falei ca empresa deso. Eu agradezoche a túa información, pero eu aquí preguntei información oficial. Se teñen alguna información no concello, quer dizer, a remodelación tamén escoito moito, pero non lle podo dar a certeza. Nos demos autorización para esa obra. Demos autorización. Despois é un tema privado, de telefonía privada. Entonces nos, bueno, pero nos demos ya, agilizamos o máis rápido posible. E o que queremos é que se poña en funcionamento. Sabe que data? Que se dou? Sí. Un máis. máis. Para, non sei, varios meses, non sei que aí. Está na xunta de goberno, se todo o que É unha visita, non? pero bueno, non lle quero dicir, pero igual 6 meses. O máis. O máis. Eu creo que de primeiro será. Eu creo que ao comezo do... Non te digo Se estaba a torre erguida... o que pensamos, o que queremos é que den xa, porque a ver, temos dificultad con Movistar, además, é de Movistar. Que a propiedade non hai ningún problema, o problema é que lle falta corriente, non sei se... Pero bueno, eu o tema... escoitei o contrario, escoitei que había un problema de propiedade, por eso No, te digo, no. a remodelación No, moi amplia, canta certeza que distinto que digo. Tuvaron un problema de propiedade onde colocaron para ir os contadores que con mareo e queríalle unha paga mensual e eles botaron atrás, cambiaron un sitio por outro máis. Por outro lado, eles arreglaron, eu pensei que, lógicamente, que tiñan ya un problema de corriente, de momento que se sepa. Que seguimos sin cobertura de Movistar, bueno, o que queremos é que o fagan canto antes, pero nos, pola nosa parte, os nosos trámites están feitos, os deberes nos están feitos ben. Depois que a empresa, pues, negocie máis ou menos, o que queremos é que faga, porque a inversión é grande, de 40 metros, Bueno, mas a inversión realiza a empresa, pero máis o que non interesa é que se... Que é a cobertura. No, porque levamos anos e anos con pero ese que problema. unha inversión así non la poden ter para que os usuarios escapan, marchan. Sí, Eso non deixa de ser unha mala suerte, non? Deso, esperemos que o arreglen pronto. Vale, outra unha pregunta bastante elaborada. Vou solicitar que me responda por escrito, porque prefiero ter a resposta por escrito no plazo de 30 días con un marco de ordenamento, e que está relacionado co camiño público que fala no lugar da Ponte Nova, é o que xa nos referimos aquí noutras ocasións. Concretamente, no pleno municipal do 4 de novembro de 2019 xa fixemos un rogo para que o Concello indagase e tomase as medidas oportunas sobre o peche dun antigo camiño que vai para o cruceiro da Capela ali na Ponte Nova, e tamén é de acceso a fincas, propiedades privadas, incluso iba para o antiga ponte, etc. Nese mesmo pleno, despois dunha pregunta do BNG, responderon do camiño da Ponte Nova que baixa polo cruceiro non teñen coñecemento de que alguén está pechando. Sin embargo, aquilo sigue igual, é para denuncias. Así que houve aquí unha persona que o 6 de novembro interpuxo unha queixa, aquí, formal, que pido copia, indicando esta situación, que podía haber unha usurpación do dominio público, que había unha obstaculización dun camiño que non podían acceder ás súas fincas, etc. Nos pedimos o 11 de marzo de 2020 acceso, pedimos á Secretaría da Alcaldía a este expediente, número de registro que é 760. A día de hoxe estamos esperando. 11 de marzo de 2020, ano e medio despois. E seguimos esperando. En consecuencia, o que quero preguntarles é ben sinxelo, porque creo que xa todos sabemos de que estamos falando. Que accións levou a cabo o Concello de Roi sobre esta situación de posible ocupación do dominio público dende que foi advertido no pleno de 4 de novembro de 2019 ata a actualidade? Por escrito, por favor. Eso está acá con outro lado. Por isto que estou escrito, non? Que gestión fixo o Concello, non? Non, todo, desde a frontera, Sí. o que se fixo. Se iban a mandar os abogados, se iban non sei que, se iban non sei canto, non sei canto, que fixeron ou deixaron de facer. No, a outra, bueno, que xa está contestada, non? Sí, unha debe estar contestada como contestaste. Claro, queres
despois outra... Só non queres contestar. A do camiño da Ponte Nova. A do camiño da Ponte Nova, ni que queda por contestar. Como dixo tres,